É posible que na época do Reino de Galiza o pobo aínda considerase á moura como unha divindade e non só como un ser de lenda? O bispo segue a usar a terminoloxía romana para referirse á nosa mitoloxía. Por iso detrás desas lamias, desa Minerva, agóchase a nosa figura máis senlleira da nosa mitoloxía, a Moura. Ela aparécese moitas veces como unha fermosa doncela de longos cabelos loiros que peitea ao longo dun curso de auga, no?, que fai referencia ao bispo. Outras veces aparece como unha vella sabia, unha vella fiandeira, no?, facendo referencia a ese arte do tecido que tamén nos di San Martiño. O seu recordo quedou en moitísimos lugares de Galicia, entre eles este no que nos atopamos, o Outeiro Bicudo. Esa pedra de aí é a propia vella que a trouxo ela na cabeza mentras iba fiando, quitou o seu mantelo, deixouno nunha raiola de sol e ao chegar arriba quedouse contemplando esa fermosa paisaxe e quedou co seu bico aberto sobre o mar. A moura, a vella, representa a propia natureza, a propia vida, o propio cosmos. Ela é todo canto nos envolve e por eso debía ser desbotada en favor dun deus creador único cristiá. As orixes da moura e da vella como representación da propia vida e da propia morte, do propio cosmos que nos envolve, semellan a fundirse na fonda prehistoria. Mais no reino de Galiza o pobo seguía a venerala, resistíndose a esquecerse dela.